O Centro Galego de Bos Aires ten novo presidente electo, o baixo miñense Ramón Suárez, que buscará en extremis unha solución á crise económica que atravesa a institución. Nunha entrevista coa Televisión de Galicia, Suárez asegurou que se non se vende ou xestiona a parte asistencial canto antes, a entidade, institución hospitalaria e cultural da nosa diáspora, desaparecerá. Con 111 anos de historia, o Centro Galego de Bos Aires está a atravesar unha situación límite. Leva intervido dende o ano 2012 polo Estado argentino e arrastra unha grave situación económica que case fan debatir o seu futuro entre a quebra ou a venta do inmóvel. Fai uns días celebrábanse uns comicios para renovar o presidente da institución onde foi electo o galego Ramón Suárez, quen asegura que hai que pasar dunha vez por todas dos ditos aos feitos para salvagardar a situación de quenes máis sufren esta situación, os empregados e os socios. Ramón Suárez gañou a presidencia do Centro Galego de Bos Aires co 67% dos votos fronte a unha coalición de 5 agrupacións. Coa súa vitoria volve cobrar forza a posibilidade da venda do histórico edificio como solución máis rápida e efectiva, segundo o directivo, á crise da entidade. O Centro Galego vai desaparecer inexorablemente se non chegamos a unha venda ou un xerenciamento, porque iríamos a creba. Entre as condicións da transacción pide garantir unha atención de calidade para os 4.000 socios, rematar coa incerteza dos traballadores que levan meses cobrando só 25 euros por semana e eliminar definitivamente as cuantiosas débedas que acumula o centro, estimadas nuns 40 millóns de euros. Cada día que pasa debemos un pouco máis. Entón, as medidas que se poidan instrumentar deberán ser inmediatas. Polo momento, só transcendeu unha oferta, a da Fundación Favaloro xunto ao Grupo Español Rivera Salud. En caso de que prosperen as negociacións, Suárez remarca que os socios seguirán a xestionar o valioso patrimonio cultural que atesoura a institución.